Hoxe viaxamos a México sen saír de Galicia. Faremos unhas galletas mariñeiras con tinga de polo e queixo do cebreiro, deliciosas e moi sinxelas. Temos que pelar ben unha cenoria grande, limpar un allo porro e unha galla de apio. Tamén lle imos sacar a grasa a un par de peitugas de polo. Poñemos todo a cocer nunha pota con sal e ao cabo de 40 minutos picamos as peitugas a ver se están cocidas. Escorremos o polo e deixámolo a refriar. O caldo gardarémolo para máis tarde. Cando a peituga xa vai a medio fría, temos que esfiañala. Podedes facelo cun garfo ou directamente coas mans. Agora mondamos unha cebola e cortámola en xuliana. Nunha tixola botamos un pouco de aceite de oliva e metémola a sofrixir. Lembrade botarlle unha miga de sal para que súe. Mentres, pelamos tamén 4 dentes de allo, 2 para agora e outros 2 usámolos máis adiante. Cun batedor eléctrico trituramos 3 tomates en cuartos, 2 dentes de allo e 2 chiles chipotles en adobo. Ten que quedar unha pasta consistente entre vermella e marrón. Na nosa cebola xa rustrida, engadimos o polo esfiado, a pasta de tomate e chile chipotle e un par de culleróns de caldo de cocer as peitugas. Deixamos que coza todo xunto un cuarto de hora ata que a auga reduza e se mesturen todos os sabores. E a tinga xa estaría lista. É o momento de preparar unha salsa de queixo. Nun chisco de manteiga, sofriximos 2 dentes de allo moi picadiños, engadimos un pouco de queixo crema e un chorro pequeno de leite. Remexemos e deixamos cocer ata que teña a textura que máis nos guste. Por último, temos que cortar leituga, esmigallar un pouco de queixo do cebreiro e picar unhas polas de coandro. Sobre as galletas mariñeiras poñemos un pouco de tinga, a leituga, a salsa de queixo, o queixo do cebreiro e o coandro. O noso prato está listo para comer, ou mellor dito, para disfrutar. Notaredes sabores familiares mesturados coa intensidade da comida mexicana e de seguro será un prato que cando probedes que irades repetir. Bicos e apertas, a fartura.